Bueno, a verdade é que nunca sei como saudar nos vídeos, así que, hola. Bueno, hoxe quería vos traer outra tradición, outra festa que se fai en Galicia, basada un pouco no paganismo. En este caso quero vos traer a Queima das Madamitas, que é unha festa que se fai en Ourense cada ano. Por motivos da pandemia sabemos que moitas se pararon, pero bueno, cada ano volveu a retomarse a Queima das Madamitas, que se fai no Parque de San Lázaro de Ourense o Domingo de Lázaro, que este ano foi o 26 de marzo. Hoxe domingo 26 de marzo e imos ver a Queima das Madamitas. A verdade é que a primeira vez que veño e vexo xente super emperifollada, o sea que non sei se había que vir con vestidos así super guapos. Bueno, nesta festa a verdade é que hai como tres cousas máis destacadas. O primeiro, as madamitas, que son unhas figuras, son como uns bonecos de alambre que están recheas de pólvora. Entón, ao principio prenden o lume e comezan a moverse, a facer... Bueno, son bastante graciosas, xa vos porei imaxes por aquí para que as vexades. Empezan a moverse tal, a dar voltas e ao final acaban estoupando. A Queima das Madamitas remata botando a aire un montón de papéis de cores, que algo que, ao parecer, tamén se facía no medievo é que se cae un símbolo de purificación contra enfermidades endémicas como poden ser a lepra ou a peste. O segundo máis destacado desta festa son os cabezudos, son unhas persoaxes, bueno, similares a... Dicía xente outro día que... Quen dicía que en Ourense non había fallas? Bueno, pois hai dous grandes e despois están outros máis baixiños e hai gaiteiros, empezan a tocar, a bailar e percorren as rúas de Ourense ata chegar a San Lázaro, ao Parque de San Lázaro. E despois, por último, está a venta de rosquillas. Hai un montón de postos no Parque de San Lázaro de rosquillas, de venta de rosquillas de 1000 tipos, e a verdade é que, como tradición, ir primeiro a ver as madamitas, estas cos cabezóns, e despois mercas unhas rosquillas. Bueno, dicirvos que aparte das madamitas, dos cabezóns e das rosquillas, a xente pois vai a misa de San Lázaro ese día. E bueno, para os que me coñecedes un pouco, sabedes que me encanta isto de buscar de onde veñen as tradicións, estas festas populares que facemos agora que están tan cristianizadas. Digo cristianizado porque agora pois se fai o día de San Lázaro, camisa e todas estas cousas, pero estas festas proveñen dun rito pagano. A Queima das Madamitas provén dun rito pagano que se facía para dar a benvida a primavera e para espantar os malos espíritus. E bueno, posteriormente tamén era unha forma de anunciar a chegada próxima de Semana Santa. E bueno, eu que son de Ourense, a verdade é que nunca fora esa festa. Bueno, sí que me dixo miña nai que fóramos un ano cando era pequena, pero ni idea. E a verdade é que non a coñecía, o sea, o que digo sempre, que é unha pasada que teñamos estas cousas e que... non sei, eu son de Ourense e eso, primeira vez que escoito falar da Queima das Madamitas. Así que, bueno, pois para chegarvos un pouco esta tradición, ou a tradición máis, e bueno, un vídeo curtiño, porque a festa en sí é eso, é unha... Empezou a 1 da tarde e acabou a 1:30, 2, non sei a que hora é a misa e todas esas cousas, pero bueno, que
máis ou menos unha media dúas xa estaba rematado todo. Pero bueno, eso, que vos quería ensinar esta tradición e nada, que se algún ano vos coincide ou se sodes de Ourense, pois xa sabedes. Chao, chao.